Que tal, meus queridos amigos do Medsenio? Como están? Celebramos agora o mes das letras dedicado, como vostedes non ignoran, a don Ricardo Carballo Calero. Por certo, que teño nas mans unha publicación súa que saiu no seu momento da imprenta da Real Academia Galega. Don Ricardo é un polígrafo, é un autor excepcional, brillou en xéneros tan distintos como da poesía, o teatro, a narrativa e, por suposto, o ensaio. Foi un gran historiador da literatura galega, pero hoxe, ao acordarme dele, querería lembrar, sobre todo, o seu firme compromiso con Galicia, a maneira na que el traballou sempre por Galicia e polos demais. Creo que é algo que temos que ter moi en conta ao lembrarnos dele. Amigos, vivan as letras galegas, viva don Ricardo Carballo Calero e moitas gracias. Miren, moitas gracias tamén a todos vostedes, porque vostedes trouxeron vivo ata aquí o maior dos nosos tesouros, que é o galego, o idioma galego. E saben que? O idioma galego é a única cousa que os galegos fixemos xuntos. Moitas gracias por mantelo vivo. Feliz Día das Letras.